Centros socioculturais do rural compostelán é o obxectivo das obras que puxo en marcha a Concellaría de Centros Socioculturais e que hoxe presentou a titular do Departamento, Socorro García. Socorro García visitou hoxe as obras que se están a levar a cabo no Centro Sociocultural de Busto. Estes pequenos arranxos consistiron na colocación de novas portas, fiestras e canalóns de desagüe e tamén unha man de pintura no exterior do edificio. Son obras que lle poñen fin a unha situación bastante dramática nos centros socioculturais do rural de Santiago. Con este paquete de obras, pois o que se está un pouco intentando é paliar a situación bastante dramática que tiñan moitos dos centros, poñelos en uso con pequenos arranxos que na súa contía total non supera os 300.000 euros e que afectan a unha chea de centros especialmente da zona norte. Pero estas obras non solucionan todas as deficiencias dos centros socioculturais, nos que tamén faltan sistemas de calefacción e persoal. Malia todo, Socorro García louva que estes locais mantiveran a súa actividade. Tamén temos unha limitación estructural por falta de recursos de persoal especialmente, pero aínda así en todos os centros desta zona tamén había unha actividade, aínda que sexa non moi ampla, na que se estaba traballando sobre todo con nenos e queremos mantela e ampliala ademais. As melloras nos centros socioculturais do rural están a beneficiar, entre outros, os locais de Busto, Nemenz